agrupación de lectores dirixiúmoseme a min ao inicio do pleno pedindo que non me dixeran antes que o expositivo da moción o leeran algún dos colectivos que están aquí reflexados no propio expositivo. Entón, bueno, pois un representante, que non sei quen é, pode ocupar un escano dos de aquí co micro que funciona. Señora Leño, lle pode dar asistencia técnica para o tema do micro? Gracias. Moitas grazas, señor alcalde. Boas tardes, concelleiros, concelleiras, señor alcalde. Antes de ler a moción, quero facer un breve inciso, moi pequeno. O primeiro é a definición de cultura. A definición de cultura é conxunto de coñecementos e ideas non especializados adquiridos grazas ao desenrolo das facultades intelectuais a través da lectura, o estudo e o traballo. Deste aspecto, o 20% da cultura institucionalizada adicada ao aleccionamento do pobo é gracias a esas axudas que lles dá o goberno que está nesa índole. O 8-80%, por outra banda, está a cultura popular, que as asociacións sen ánimo de lucro e gracias ás aportacións individuais subsisten e achegan ao pobo a cultura que non chega por parte das institucións. Por tanto, o labor dos colectivos e asociacións que hoxe presentamos esta moción debería ser por parte de calquera concello motivo de coidado e celo, porque nós cumplimentamos a cultura que lle dan os concellos con cultura independente. Dito isto, esta moción é do pobo e das súas necesidades culturais. Dar grazas, por suposto, aos partidos políticos da oposición que desde o principio nos acolleron e apoiaron. Grazas a él que nos ensinou o camino. E xuntos, colectivos, asociacións e partidos políticos, repito, todos os partidos políticos da oposición, fixeron posible que este individuo este hoxe presentando esta moción en favor da cultura en xeral do noso pobo, unindo forzas políticas e algo tan importante como a forza social. Sen máis, paso a ler a moción do pobo e para o pobo. Coñecido a Cabila de Redondela, ten unha importante necesidade de cara a que as asociacións sen sede propias poidan contar cun local onde reunirse, guardar a súa documentación e organizar os seus eventos. A esta necesidade histórica do asociacionismo redondelán hai que engadir no momento presente que en breve diversas asociacións teñen que deixar de empregar as casas dos mestres ante a realización de diferentes obras. Tendo constancia da existencia de aulas dispoñibles que se poderían destinar á creación dunha aula compartida de asociacións no multiusos da Xunqueira e sendo conscientes do carácter sen ánimo de lucro das entidades ás que se fai referencia e o proveito xeneral que a veciñanza de Redondela veñen obtendo desas actividades destas asociacións, estáse falando dunha demanda e necesidade xusta e necesaria. Así pois, o pleno do día 3 de marzo de 2017 preguntouse neste pleno sobre un local compartido de asociacións no multiusos de Redondela, sendo a resposta dada polo goberno local en principio positiva, pero sin concretar espazos nin data de posta en marcha. A concelleira Amodeo da Silva, resposta que tiveronse sustanzas previas con todos os colectivos e se lles explicou que para amosar o interese do goberno de rehabilitar as vivendas que se puso de manifesto en que se fixera ocupación temporal. Explicouse de xeito claro e conciso que poderían usar o multiusos para o que precisasen, pero os espacios tiñan que ser compartidos con outros colectivos. Non pode deixarse a un único colectivo. E aos que tiñan material se lles puso a disposición a biblioteca para que se consultase ese material. Recibirán unha comunicación verbal. Esta foi a resposta da concelleira Amodeo da Silva. Por petición das asociacións, meteuse en rexistro para que se concretara de xeito inmediato a posta en marcha dun local compartido para as entidades sen ánimo de lucro. A resposta dada polo goberno local, incluída na súa disponibilidade o local compartido, pero demoraba a súa resposta, a súa posta en marcha prácticamente despois do inicio do vindeiro curso. En contestación a este escrito, con rexistro número 7005, temos a ben comunicarlle que de momento non se poden concretar as aulas que poden usar de xeito habitual e permanente as distintas asociacións que están realizando as súas actividades nas casas dos mestres e que no momento en que sexa preciso poderán utilizar coordinándose con outros colectivos. As aulas do multiusos teñen distintos usos, dende cursos de formación, aulas de ensaio,
para corais, rondallas, alfabetización, memoria. Durante os 6 meses dos horarios, as clases teóricas tamén se realizan aquí, os campamentos e os campamentos de conciliación de Simona. Por todo isto, ten que facerse un análisis en profundidade e coordinado que a concelleira responsable do multiuso. Facer unha reestruturación con vistas ao próximo curso para que a aula se poida usar por estes colectivos sexa permanente. Todo edificio contando con acceso a wifi e o mobiliario se dotará de un mobiliario básico común e logo cada asociación terá que dotalo do que precisen para realizar a súa actividade con normalidade. Esta foi a resposta por escrito a nosa proposición por registro. Facendo un análise en profundidade dos usos actuais das diferentes aulas e espazos do multiusos de Redondela, obsérvase que hai diferentes posibilidades de cara a establecer un local permanente de uso compartido para as asociacións. Así, habería na actualidade disponibilidade nos seguintes espazos: planta 1, D, aula de informática; planta 2, C, espazo 23. Ambos espacios de dimensión intermedias, polo que as instalacións de asociación sería limitado. No obstante, os seguintes espazos poderían albergar perfectamente o futuro local compartido de asociacións por ter un tamaño máis apropiado. Planta 0, espacio 01, con varios usos que se podían distribuir aos espazos 02, 03 e 05. Planta 0, espazo 5, empregado para xuntanzas numerosas de carácter puntual. Visto que o goberno local vai comenzar co análise da posta en marcha deste local compartido para dentro duns meses, ao que hai que engadir demoras diversas que sempre acontecen, observamos un excesivo retraso para apreciar a súa apertura e, con iso, a ubicación do local compartido das entidades interesadas en facer uso deste xestionalo de xeito comprometido. Engadindo que se precisan xa dun espazo amplio e ben dotado. Por estes motivos, propoñemos os seguintes acordos. 1. Que de xeito inmediato se concrete un aula do multiusos da Xunqueira, espazo 1 ou 5, para asociacións mediante xestión compartida e autoorganizada, poñendo como a posibilidade máis interesante, ao contar con almacén e acceso interior, a coñecida como aula da cafetería, espazo 1. Notificarase da disponibilidade das entidades as entidades interesadas mediante escrito oficial do Concello. 2. Que no mes de agosto, unha vez remate o programa da conciliación de verán, poidan as asociacións empezar a facer uso desta aula compartida. 3. Que se dote a susodita aula de acceso a internet, mesas e sillas para facilitar a organización básica das entidades que van a empregar como sede permanente e xestionada conxuntamente. E 4, no que respecta ás entidades que se atopan nas casas dos antigos mestres, estas non abandonarán a súa ubicación mentres non se implemente o estipulado nos acordos anteriores. Moitas gracias pola súa atención e a título personal, saúde e república. Moitísimas gracias pola súa intervención. Ben, para nós, Redondela débese ás asociacións e aos grupos culturais. Por iso a nós parecenos sensato darlle un espacio medios a estes grupos. Un simple problema de organización que xa lles están dando a parte das solucións e non debería ser excusa. Nada máis. Moitísimas gracias. Señor González, ten a palabra. Ben, tal como se recolle na exposición de motivos o que se recolle aquí é unha demanda razonable por parte de 4, 5, 6 colectivos que están desenvolvendo o seu labor no Concello de Redondela, no núcleo urbano do Concello de Redondela, na vila de Redondela, e que, queren ter facilidades por parte do Concello para que, ter un local e poder compartilo. Son modestos, porque piden un local para compartir. E que sexa o Concello quen dea solución a un problema que se foi creando nos últimos anos, que se foi enturbiando, que non se lle foi definindo asento o que se iba a facer realmente, que todo era provisionalidade e que, agora chega un momento que xa se plantan e deciden dar pasos adiante e levar unha moción ao pleno que nos compartimos, non? Porque pensamos, tal como se decía por parte do grupo de non adscritos, que Redondela ten un pouso moi importante
dos colectivos de carácter social, asociacións, de carácter cultural, voluntarios, voluntariado, non só no casco urbano, sino en todo o concello, en todas as parroquias, ou prácticamente en todas as parroquias, hai 2, 3, 4 colectivos que abranguen todos os eidos que enriquecen o noso concello, son parte do noso patrimonio tamén, e están facendo un labor que hai que respaldar, non só a través de subvencións, sino a través de artellar outras fórmulas para que desenvolvan o seu labor, non? E nós o que pasa que decíamos antes que esta é unha proposta modesta, polo tanto que non debería ter problemas en sair adiante. E esa proposta vai cinguida a que se lle cree un espacio, se facilita un espacio aquí no multiusos que xa existía hai uns anos, pero que aproveitando o tema das inundacións de hai ano e pico, pois se os botou á rúa. A xestión do multiusos, como decía, pero nós pensamos que hai posibilidades para gestionar máis espacios, que non ten que ser solo un espacio. Pensamos, e aquí é unha crítica importante ao equipo de goberno, que a estrategia do equipo de goberno de Javier Bas foi crear despachos para os seus concelleiros. E no hallo e no tema vai desplazar ao equipo de dinamización e normalización lingüística, botalo da súa ubicación no multiusos de Redondela, neste edificio, para crearlle un despacho a unha concelleira. Para crearlle un despacho a unha concelleira, a concelleira de Cultura, bótase para outro espacio do concello o técnico de normalización lingüística. Para nós, se esa concelleira quere ter un espacio, que o comparta no concello. Aquí, para os colectivos. E ese espacio que está utilizando agora como despacho a Concelleira de Cultura ten que estar tamén integrado, por lo menos esa é a nosa idea, dentro destas propostas. Porque é un espacio que se vai a utilizar máis e vai a ter unha maior repercusión social para os colectivos que o rendemento que se lle está quitando na actualidade. E iso era o que nós tamén queríamos que se tivera en consideración. Como decía antes, dentro do Bloque Nacionalista Galego consideramos que esta moción é a caída porque foron pacientes os colectivos e asociacións en Redondela. Dialogaron, esperaron, agardaron e agora xa non poden máis. Queren desenvolver o seu traballo pois nunhas condicións dignas. Incluso na moción se di que se lles facilite acceso a wifi, cadeiras e mesa de traballo, O sea, que hai que telo ben clariño porque non se fían xa deste equipo de goberno. Entonces nós, na medida posible, vamos a seguir presionando porque, darlle o apoio a esta moción é moi importante pois para que os colectivos que están para cuestionar o traballo dos grupos políticos do goberno e a veces tamén para facilitalo, para traballar da man na medida do posible. Pois creemos que nunha sociedade democrática e participativa eles teñen un papel moi importante que a través desta moción nos queremos de alguna maneira impulsar. Antes de nada, quero dar as gracias á persoa encargada de ler esta moción representando os colectivos, decir que xa partimos de que totalmente apoiando esta moción, como non ia ser de outro xeito. O expositivo desta moción é bastante claro, de feito recóllese que o Goberno Municipal respostou ao escrito a petición das asociacións dun espazo compartido que era necesario un estudo en profundidade da disponibilidade das aulas por mor de cursos e ensaios, cousa que non entendemos e que non vemos, xa que é bastante sorprendente, porque neste pleno tense falado da problemática do multiusos en relación á infrautilización deste mesmo edificio. Este mesmo edificio que dende que goberna o Partido Popular ten acrecentado unha perda de actividades de vida, por así decirlo. Xa que antes aquí celebrábanse moitísimas actividades como podían ser teatro, inglés, guitarra, pintura, coiro, alemán, que a día de hoxe non existe. Polo tanto, hai moitísimos espacios baleiros. Xa que só siguen utilizando estos espacios colectivos que antes o utilizaban de que pasara isto, como corais ou maimiñas. É dicir, que se non estiveran os colectivos utilizando este multiusos, isto estaría prácticamente nunha nulidade de actividade. Cando non gobernaba o PP en Redondela e o multiusos estaba cheo de actividades, algunhas asociacións tiñan mediante autoxestión os espazos 21 e 22, que están na segunda planta deste edificio,
onde as asociacións organizaban as quendas mediante horarios do uso dos espacios. Ademais, tiñan ali os seus ordenadores e teléfono, cousas que están agora a pedir nesta mesma moción. Primeiro estaban Alen Nós e Xente Titiriteira, e despois Redondela en Curto, en outra aula, aos que lle se sumou ANCE, que era a Asociación de Modelistas Celtas. Un uso case nulo que se está a negar a asociacións en ánimo de lucro que organizan actividades para todos os redondeláns. Parece que o goberno municipal prefire ter espacios baleiros que cheos de contido, que repercutan no noso pobo. É bastante sorprendente que as asociacións do centro de Redondela ou de carácter xeral non teñan onde reunirse, mentres que moitas parroquias os centros culturais ábrense a cada asociación da parroquia. É dicir, parece que hai máis vidas na parroquia que no centro, cando o centro, por núcleo poblacional, ten moitísima máis actividade porque é un núcleo poblacional máis grande. Por outra banda, se o arranxo das casas dos profesores estás a levar a cabo para darlles un uso social e a día de hoxe non se realizou unha recolocación das asociacións, que pretendía facer o PP coas asociacións? Que quedaran sen espazos? Cal era o plan ou alternativa do PP? Porque pasaron meses dende que se empezou a iniciar o proceso para o arranxo das casas dos mestres e as asociacións aínda non teñen un espacio. Ademais, queremos engadir a esta moción dende o Partido Socialista que se cambie nun acordo número 1, eliminando o que ven a ser, entre paréntesis, espazo 1 e o 5, de onde que vai de organizada a tamén espacio 01. E queremos engadir un acordo número 5, deixas falar, por favor, en un acordo número 5 que establece un estudo dun futuro convenio de cesión da posibilidade de aulas coas asociacións e o Concello de Redondela para dar carácter estable ao uso temporal do espacio autoxestionado. Isto queremos facelo para que teña un carácter máis estable estas asociacións para poder funcionar e non teñan, por así decirlo, medo a que, dependendo do goberno, podan funcionar ou non, para que desenvolvan a súa actividade con liberdade. E por esta quenda non teño máis que engadir. Necesitamos os grupos. Eliminar el punto 1. Elimina os espacios que están recomendados. Queda claro? Eu, para entenderlo, eu non o tiña, agora o teño claro. Señora Moedo, ten a palabra. Bueno, por partes, decir que isto que vedes aquí só é a programación desa aula que vos decides que non ten case ocupación ninguna. Isto que está aquí, decirlle ao señor Fojo que, home, decir que non hai excusa. Mire, non somos de poñer excusa, señor Fojo, o resto dos membros da oposición. Este goberno se reuniu cos colectivos previo á carta formal que tiñamos que mandarlles, porque partindo da base de que as cousas se fixeron mal dende o momento en que se cederon esas casas sin ningún tipo de escrito formal, sin ningún tipo de petición por escrito, é dicir, que era un reino de, non sabemos exactamente de que, do señor Rei e de todos os seus grupos, porque o que está claro é que o que non ten lógica é que se dese discrecionalmente a uns colectivos determinados eses espacios nas casas dos mestres e non se preocupasen vostedes polo resto. Logo, ademais diso, esquécense de que isto é unha administración pública e non hubo unha cesión, ningún acordo, nin nada por escrito que sustentase esa ocupación. Punto número 1. Punto número 2. Este Concello aprobou en xuño de 2014 unha ordenanza reguladora da utilización temporal privativa ou aproveitamento de especial de edificios locais e instalacións municipais do Concello de Redondela, que no seu expositivo di que o Concello de Redondela persegue na xestión dos locais socioculturais da súa competencia os seguintes obxectivos: utilizar racional e ordenadamente as instalacións socioculturais municipais, garantindo o seu uso a toda a cidadanía
escoite isto ben, señor Reguera, que igual precisa estar atento, en condicións de igualdade, aproveitar de xeito integral os recursos dispoñibles, tanto materiais como humanos. Esta é a base desta ordenanza, por certo, que se aprobou en xuño de 2014. Entón, o que non podemos é vir aquí, traer esta moción, cando en ningún momento este goberno dixo que non iban a ter un espacio onde poder facer as súas actividades. De feito, o colectivo, o que representa a persoa que leu a moción, tivo fainada unhas xornadas e tivo a súa disposición o multiusos. Non houve ningún problema, de ningún xeito. Entón, quero dicir que están vostedes facendo un problema do que non hai. Fan un problema do que non hai. O señor Varela, que foi quen iniciou estas tramitacións, estas consultas comigo, se lle explicou de maneira ademais coherente, sempre do mesmo xeito, que isto ten un proceso. E o proceso é, primeiro, o arquitecto ten que ir, revisar a situación desas casas, facer un proxecto, e unha vez feito ese proxecto, terá que sacarse a concurso a obra. E mentras, ninguén os ia a botar deses espacios. Punto número 1. Vale? Entón, veñen aquí cunha alarma social que non é cal esa alarma social que todos vostedes están falando aquí. Logo, noutra xuntanza que ademais tiveron co alcalde, o alcalde fixo o mesmo compromiso. Era que evidentemente tiñan que ser espacios compartidos, porque miren, esas aulas que vostede di, señora Rei, que están baleiras, dende que non temos eses cursos de pintura, teatro, vaya hombre, por certo, é que cada vez que falan de cousas que eran ilegais. Ese é o seu problema, que non entenden vostedes o concepto de administración pública, nin o concepto de como se teñen que facer os procedementos. Ese é un problema que teñen claro, ademais. Pero que nesa aula da que vostedes falan se fan as ludotecas de conciliación en todos os períodos vacacionais, as clases teóricas dos plans de emprego, que claro, vostedes non sabían que existían porque antes vostedes non os pedían, e agora sí os hai. As clases teóricas do obradoiro de emprego xoven, que vostedes tampouco non pedían, por iso vostedes non sabían que se facían. Mire, nesa aula tamén se fan as charlas dos obradoiros territoriais do Pexón, que claro, tampouco vostedes diso saben moito. Esa é a realidade. Por outro lado, a outra aula da que vostedes falan é unha aula que usa lenda de maneira permanente para moitísimas cousas, a Asociación de Mariscadoras, aí faise musicoterapia, memoria de Cruz Roja, os ensaios das rondallas, os talleres de inserción social, as charlas de servicios sociais, é dicir, que aquí, e ademais deben de ter vostedes unha cuestión en conta para a previsión de futuro. Fíxese vostedes se este equipo de goberno analiza ou non analiza o que hai no multiusos, que aí ten que haber un espacio permanente cos equipos precisos para que o equipo redactor do plan xeral dé a información en condicións aos veciños e veciñas de Redondela. Entón, por non decir que traen vostedes unha moción cunha proposta de algo que é competencia do alcalde e que regula o alcalde. E teñen que telo claro tamén. Entón, decirlles, os colectivos que estén tranquilos porque este concello, este goberno vai a mantelo, pero sempre e cando dun xeito ordenado e non un espacio que teñan agora e dentro de 3 meses teñan que deixalo, que non ten lógica ninguna. Bueno, Empeza fuerte. O tema que se plantes aquí é unha demanda das asociacións, algunhas aquí presentes, que, bueno, é unha cuestión que xa levamos 2 ou 3 meses seguindo, estudiando a problemática que existe. Non é non é alarmista a moción, non é o término que eu quero que se utilice para nada nesta moción. E creo que as asociacións tampouco, non é alarmista, é unha preocupación. Temos, en abril, empezamos a preguntar un pouco porque nos van chegando información das diferentes asociacións, unhas aquí no multiusos, outras nas casas do mestres, de problemas de ubicación, vamos a definirlos así, ¿no? Problema de ubicación dentro do multiusos e problema de ubicación, reubicación respecto ás casas do mestres. Bueno, hai unhas situacións novas, cambiantes, e entonces nos chega unha preocupación. Preguntamos, efectivamente, o goberno local nos responden, e en principio, nos 2 casos, tanto no pleno como o rexistro posterior, eran en positivo, non o poñemos en dúbida, pero sin concretar, e eso sigue generando dúbidas ás asociacións que teñen unhas necesidades
digamos, urxentes de reubicarse, simplemente para poder seguir traballando, non? Entonces, a moción vai nesa línea, nada máis, ni alarmismo, non quero que se quede con esa idea, non, para nada, e penso que as asociacións tampouco. Que pasa? Un local compartido en Redondela é unha demanda de moita asociación de anos, non é algo novo, e é moi necesario. É necesario, sería útil para crear sinerxia dentro das asociacións que podan compartir e autoxestionar un local. En Redondela non é como nas parroquias, pois un local público, obviamente xa se estaba deixando as casas dos mestres, como dixo a señora Moedo, pois polo PSOE daquela maneira, pero polo PP daquela maneira a casa de cesante do conserxe tamén daquela maneira. Non é comparable, señor Covelo. Señora Moedo, usted non ten a palabra. É unha información neutra, pero entonces... Pero non é comparable, é un tema de servicios sociales. Bueno, venga, despois falamos deso. É unha información comparativa, vale? Pero non é un colectivo cultural. Sí, no, somos conscientes. A cuestión levamos 3 meses dándolle voltas. As asociacións teñen preocupación. A inicio de curso, vale, esa é a resposta oficial, pero, a ver, o inicio do curso, o setembro-outubro, nos vamos a febreiro de 2018. E as entidades necesitan reubicarse. Por un lado, as das casas, e por outro lado, algunha asociación que estaba aquí na Títeres, Alenoso, tal, que ahora xa non sabe onde teñen que estar, vale? O tema da dificultade de establecer un lugar, bueno, pues non nos pusemos a analizar todo o cronograma de usos actuais, vale? Entonces, nese cruce de usos, fomos aula por aula mirando que usos había. Efectivamente, a aula cafetería, que é unha das que propoñemos, estaría tamén a aula 05, non? Que é a sala de pintura. Bueno, pois eso parece que se utiliza para reunións grandes. Bueno, pois espazo 01, pois aí, efectivamente, Lenda, Rondalla, Cruz Vermella, Mariscadoras, efectivamente. Pero hai 2 aulas máis, a 02 e 03, equivalentes, que teñen huecos que fixemos unha posible distribución de tal maneira, isto foi en 4 horas de traballo nada máis, de tal maneira que podía quedar unha das aulas libre, non é difícil. Entonces, que hai que facer tanta análise, nos parece correcto, hai que analizar e con pausa, pero o que se fai ver aquí é que é máis sinxelo do que parece, sobre todo se hai ganas, non? Esa é a cuestión. Entonces, hai posibilidades. Esas posibilidades pasan por autoorganizarse. Obviamente, en suyo hai o do programa municipal, non, de conciliación, pois por iso se propón tamén en agosto, empezar en agosto, porque Perdón, tengo, por favor. Sí, no, despois, obviamente, o goberno local hai huecos e hai que redistribuílos. No, entonces usted me está dicindo, ¿no? De que como en Nadal vai haber o programa de conciliación, non hai huecos. Non o dice? Vale, non o dice, pero susire. Entonces, as asociacións, como vai haber unha en Nadal non sei que, e despois en Semana Santa tamén vamos a quitar o hueco, pois non vai, hai que analizar. Non. Ustedes dixeron que sí, pois ahora vamos a concretar. E concretar é facilísimo. É facilísimo se quere, se é vontade. E é o único que se pide. Respecto ás propostas que comentaba antes o vaya rematando, ahora sí xa estendí. Vaya rematando. Podo aguantar un pouco máis, sí, non? Vale. Pero pouco. Me corta, por la ser a primeira vez. Vale. Veña. En as cuestión do PSOE do BNG, o único que comentar, despois no segundo turno reflexionamos en alto, pero dendo 13 deste mes que se chegou a información, porque quisemos distribuirla a todo o mundo, nos chega aí unha hora. Vale. Bueno, pois moitas gracias, señor Covelo. Ten unha segunda intervención na que pode matizar. Señor Fojo. Sí, ben. O que está claro é que cando os colectivos levan tanto tempo demandando unha ubicación e medios, será porque teñen a necesidade. O único decir é que ante tal capacidade de análise que hai aquí, pois supoño que así a solución virá pronto. Repito, non ten excusa, nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor González. Bueno, eu quería empezar casi pola parte final do que dixo a voceira do Partido Popular, que isto é unha competencia do alcalde e regular alcalde, punto. Acabouse o conto. É dicir, a moción
pode salir moi ben con boa vontade, con todos os estudios que queiramos, con todas as aportacións que queiramos, pero se o alcalde quere, ben, e se non quere, pois tamén ben, porque é así, é a potestade que ten o alcalde, que a lei o permite, e, bueno, pois a única solución é cambiar de goberno. Es que non hai outra. Se hai unha demanda de colectivos, 5 ou 6 colectivos, que no seu expositivo a concelleira, a vocera do Partido Popular o que fai é desacreditar o seu labor, como que, bueno, terán que pedir os locais como o resto de cidadáns, eles representan a colectivos. Sabemos todos, bueno, ela non, que non creo que participaran moitos colectivos, que o traballo nos colectivos ten fluctuacións, ten altibaixos. Hai momentos nos que a xente está máis activa e hai outros momentos que por distintas cuestións a xente non está tan implicada. Hoxe en día sí que o están, sí que están motivados. E o Bloque Nacionalista Galego considera que un movemento asociativo forte e potente polo que abogamos, pois é unha sociedade forte e potente. E aos políticos nos exixen moito máis. Ese discurso do Partido Popular non lle vai. E por eso están dilatando todas estas cuestións. Por eso non están facilitando, porque non é tan complicado facilitar un local para que o seu traballo básico, que seguro que algúns deles queren facer máis traballo de cara á veciñanza, pois se poida desenvolver nas mellores condicións posibles, non? Fai referencia que os locais se necesitan para os plans de emprego, por exemplo, esos que mandan a xente traballar de balde 15 días. É unha vergonza, que mandan a xente a traballar 15 días. Están no Tajo 15 días traballando de balde. É unha vergonza. E logo falo do tema de plan, tamén o plan Concilio. Me parece recordar que aquí no Multiusos hai 30 cativos metidos nunha aula, por moi grande que sea, se nota que vostede moito con eles non está, porque pode ser insoportable. Hai que buscar espacios axeitados ás actividades que imparte o Concello, que promociona o Concello. Hai que estudiar ben as cousas, de acordo? E nós, o tema dun local para os colectivos e, sobre todo, o máis importante para nós é que é unha demanda que parte deles, que chegan a nós ao final de todo o proceso de sentirse despreciados e ignorados polo goberno municipal. Se atenderan de verdade as súas demandas non chegábamos a este punto. Vaya rematando, señor González. E non recibimos as súas demandas, o que pasa que, bueno, tamén hubo un erro de comunicación, e achacamos a que hubo un erro de comunicación, por eso presentamos estas propostas hai unha hora, pero bueno, outras veces se teñen presentado así casi sobre a marcha, se teñen. O importante é que teñamos todos a mesma visión e que os colectivos hai que promocionar a súa labor, o seu traballo, que é moi importante. E sobre todo hoxe en día. Vamos a apoiar a moción. Señora Rei. Que con Xaime Rei había unha desigualdade, e o señor Rei e dos seus grupos. A que se refería? Porque os grupos que estaban nas casas dos mestres eran a Federación de Vecinos, Mulleres Rurais, Colectivo Republicano, Alén Nós, e non son de unha persoa, son do pobo de Redondela, para empezar, señora. E tamén fala de desigualdade cando aquí hai colectivos que están a pedir un local e, sen embargo, hai outros colectivos que teñen mediante convenio establecidos uns locais para uso. Entón, a desigualdade establecida por vos. Entón, vos estades a establecer unha desigualdade, non? Entre uns locais que non teñen e outros que teñen un convenio por anos para utilización. Tamén falaba que non temos competencia para facer convenios de uso de espazos. Pois o pleno é que ten a competencia cando son máis de 4 anos. Sí, pero o pleno. Non vostede, por así decirlo. Non. Despois falaba de que se utilizaba moitísima as aulas do multiuso. Pois vai ao directorio e mira os calendarios con todos os horarios que hai na semana. Mira o que había antes, e antes, con todas as actividades que habían, aínda tiñan os colectivos un espazo aquí, e mira que hai agora. Que hai menos actividade, que case parece que hai as mesmas actividades que cando se inaugurou este edificio. E tamén falaba das que non había convenio nas casas dos mestres. Estaban desafectadas. Acaso estaban desafectadas? E non querían que se utilizaran para que quedaran abandonadas como colexio Trasmañó, como dixachedes abandonado? Queríades un espacio abandonado, sen que utilizaran asociacións? Bueno, valeiro de contidos, entón, no abandonado. Tamén decir que as aportacións que estamos a facer as facemos porque nós, cando entendemos que unha moción é de un partido político, por un membrete que aparece nunha moción coas siglas dun partido político,
facemos, como sempre, as achegas no pleno. Cando son colectivas, as facemos antes traballando. E non teño nada máis que decir. Sí, engadir. Sí, algo ten que decir. Que, obviamente, vamos a votar a favor, porque a historia noso pobo é bastante ben clara que das iniciativas redondeláns naceron eventos que hoxe en día caracterizan ao noso pobo, como pode ser o Festival de Títeres. Para que un pobo creza, tense que apoiar as asociacións que surden e non impedir que estas podan desenrolar o seu traballo. Moitísimas gracias. Señora Muedo, ten a palabra. Bonito conto. Bueno, mire, para empezar, tiveron vostedes moitos erros de comunicación porque a moción a presenta non os grupos da oposición. Entón, vostedes comunicarse moito cos colectivos se ve que non. Polo que vexo aquí, tanto o señor Fojo como o señor González como o Partido Socialista. É dicir, que comunicación. Nos tivemos varias sustanzas, vostedes non sei cantas tiveron. Nos varias. E ademais todas co mismo criterio, sempre na mesma línea, e a todas as asociacións por igual. Tamén me gustaría que logo dendérseme, si podese, se me detallase si son todos os colectivos os que lle solicitaron a vostede que se presentase esta moción ou só son uns colectivos determinados de todos os que hai. Eso tamén me gustaría, máis que nada, por a ver se hai distintos criterios, entón gustaríame sabelo. Despois decirlle que estamos no mesmo, é que o alcalde e a concelleira de Cultura e eu mesma o que dixemos sempre é que hai que buscar un espacio, pero que o que vostedes ven no calendario non saben vostedes a previsión que hai para o resto do ano, nin para o ano seguinte, nin para o seguinte. Entón, vostedes pretenden que toda unha aula se ceda para uns colectivos determinados. Eu lle digo, por que hai tanta presa agora? Pregunto. Si é que en ningún momento se lles dixo que mentras non se faga a obra o poden seguir utilizando. E a lle recordo que un desos espacios quedou completamente inutilizado porque, como ben dixo o señor González, hai momentos en que determinados colectivos teñen menos funcionamento, decidiron deixarlle unha protectora de animais e tiveron un problema grave, e vostedes o saben, pero é que vostedes só contan parte da historia, hai que contala toda, hai que contala toda, e a realidade é que ese colectivo decidiu nese momento que eles lle deixaban ese espacio a unha protectora de animales que meteu ali cans e gatos coa insalubridade que iso supuso para o espacio e para o entorno onde iban os nenos ao conservatorio. Entón, esa é unha realidade. É un espacio que, ademais, pois non debeu quedar moi ben despois do que pasou. Ben, entón, decirlle que nos falamos con todos os colectivos, nos estamos por que se lles o reubique e teñen un espacio. O que se lles dixo é que o seguimos mantendo, é que o movimento asociativo que hai en Redondela e cos espacios que temos, o que temos é que compartir e o que temos é que cando queren algo puntual que precisan para moita xente, pois solicitar os espacios que hai habilitados para iso. É que ninguén lle dixo que non se lles iba a ceder ningún local. É que vostedes están tratando de mezclar, e sigo insistindo en que era unha alarma innecesaria, porque se dixo dende o minuto 1 que iban a ter un espacio, pero que tería que ser compartido. E o que vostedes teñen que ver é que nós estamos pendentes de saber os plans que nos van a aprobar e os espacios que temos que utilizar. É que o normal é que a mellor esa aula de pintura hai que dividila en dous. É dicir, ou a zona de cafetería. Entón, vostedes queren que xa. Pois, oiga, non pode ser así. Esa é a realidade. E o noso que non vamos a facer é mentir. E o que non vamos a decir é o que non é. Quedou claro, señora Moeda. Ben, non, pero quería aclarecer unha cousa solamente, alcalde, respecto a que vostedes falan que se votou a unhas asociacións e non é certo. Vale, pues xa porque houve unha rehabilitación do edificio que se explicou, pero que vostedes se lles explique, se lles digan as cousas como son, pero non as queren escoitar. Ese é o problema. Xa non ten micro, señora Moedo. Xa non ten micro. Cosas moi a peito, non en algunhas cuestións. É unha moción bastante sinxela, que non debía ter grandes frustracións. A urxencia que tanto se enfatizan, a ver, é ir cumplindo as cousas.
dende abril, ir concretando e ben demostramos de que é bastante asequible poder cumplir con a identificación dun local e poñelo en marcha. É sencillísimo, non sei o que estamos falando, non estamos pedindo nada do outro mundo e que garanta unha tranquilidade ás asociacións. Vale. Pero non solamente co tema das casas e tal, é máis alá, unha proposta que pretende ser unha proposta interesante a medio e a largo prazo, para que se consolide ese local compartido en Redondela. Hai outros concellos como Ponteareas, onde hai un local de asociacións na zona máis urbana, non? O sea, non é nada tampouco do outro mundo, senón que algo que bueno, que se demanda e que é sensato. Serán tantas cousas que... O tema do almacén, do almacén, digo, da sala da cafetería, un pouco polo que se propón é porque demanda directa despois de repensar polas asociacións é que hai unha saída directa ao exterior e máis hai un pequeno almacén, non? Entonces dá unha versatilidade moi interesante ás asociacións. Hai varios locais que están libres, non? Como a aula de informática, o 05, que a sala de pintura que se chamaba, o espazo 23, que son máis pequeniños, non? Ese máis a aula de informática, pero aí a aula de cafetería interesante que ten é o acceso exterior, porque hai entidades que necesitan polas actividades que realizan hasta un horario máis tarde, pois ter esa flexibilidade, simplemente por iso, non? Por iso se propón. E iso vai un poquinho enlazado coa proposta do PSOE que establece de non concretar no primeiro dos puntos. Bueno, podese non concretar, pero a idea de concretar é que se non se concreta non avanzamos, non? E a mí o que me preocupa destas cuestións do PSOE proposta do PSOE e do Bloque, o sea, o que nos preocupa en AER non é que nós ahora teñamos que aceptar, porque quen ten que aceptar son as asociacións. Non nos atopamos entre... Ahora, como collemos e dicimos as asociacións que lle modificamos os seus acordos? É que non sei eu como plantexar iso. Eu entendo, unha delas é non concretar a aula, cando están pedindo que o máis interesante é hacer un. Outra, o tema o local da Concelleira de Cultura, que non é un local que en ningún momento se falou del. O regulamento, bueno, non ten o regulamento, pois é unha cosa interesante, pero a medio plazo, vale, non... E o da cesión, pode haber diversos problemas con un tema de cesión. Eu tamén quero poñerlo encima da mesa, non quero engañar a nadie. Me cortas? No, sí, que eu quero matizar ao respecto, non vou a entrar no debate, vai a rematar. Espera, sí. Pode haber algúns problemas, porque unha cesión a unhas entidades implica que isto pretende ser un local compartido, non? Dinámico. O día de mañán entran outras, solicitan ao Concello facer uso e o Concello que tendrá que facer é un escrito se non o resto me protesta. Xa me cortaches. Non sei, vou a tratar de explicar, de expresar, sin entrar no debate, por que estamos nesta situación. É dicir, hoxe está encima da mesa non só o multiusos, non só o edificio de benestar social, non só as casas dos mestres. Estamos tratando de reubicar determinados departamentos completos. É dicir, ahora se está falando na zona dos novos edificios, nas novas vivendas en Rebojo, bueno, pois a posibilidade de que ali teñamos trasladado tamén servicios sociais, co cual vamos a ter outros elementos de valoración. Entón, isto é información, non estou entrando en debate, estou dando información. Despois está o compromiso que é real, é dicir, o compromiso nós queremos ter un modelo, citache Ponteareas, vale? Un modelo en donde xa é espazo compartido, como tamén o queremos facer pois con empresas emerxentes ou emprendedores. Unha especie de coworking, bueno, pois con elementos comuns, como wifi, como material, bueno, elementos comuns onde pode haber esa dinámica de grupos. Eso está aí encima da mesa. Aquí xa se está concretando, cando eu creo que a voceira do Partido Popular di da inmediatez é que decides de xeito inmediato. Entón, hai unha serie de cuestións, como por exemplo,
do Festival de Títeres o Redondela en Curto que o Concello colabora. Entón, esa aula que se fixo varias veces referencia a exterior, a da cafetería, é precisamente unha boa aula para que estas dous organizacións, cando xente titiriteira ou Redondela en Curto, teña un bo acceso. Pero só para eles, o mellor. Porque o Concello... Isto é... Podes, sí. Podes decirme. Están interesados en tela compartida? Sí, bueno, eu na presentación do Festival de Títeres se deixou claro de que aí hai algún representante que tal, se deixou claro que eu teña esa intención e falei concretamente desa aula. O que me estás deixando encima da mesa é que vades a votar a favor. Entonces, no, vamos a votar en contra por un motivo. Non me vale a argumentación, entonces. Nós vamos a votar en contra polo tema de que nós estamos realmente traballando no tema. Inmediatez e identificar espazos, esos son cuestións que temos... Inmediatez nadie fala dun día para outro. Estamos falando de cosas... Estás falando de agosto. Non é dun día para outro. No, estou falando eu. Estou falando eu. Estou informando. Non estou dando ningunha ronda. No, claramente estou informando. Estou dicindo os vericuetos da decisión. Entón, por iso, nós, neste sentido, si estamos, e o compromiso está feito aí. Nós queremos que os colectivos, tanto aquí como en Chapela, tengan un espacio en donde poidan compartir pois eso, o sitio en donde o Concello pois teña un material e unha infraestructura ou un mobiliario acorde para que poidan desempeñar ben o seu traballo. Entón, de aí a que eso, inmediatez despois de agosto, non vamos a poder, mentras non teñamos, pois moitas das cuestións respostadas por técnicos do Concello, que tamén están encima da mesa. É por iso, non é por outra cuestión. Entón, acabado o debate e información, isto que din. Pasamos entón ao turno de votación. Se engaden os puntos ou non, señor Covelo? Non. Vale, xa está. Veña, votos en contra? Sí, por supuesto. Puede matizar el voto. Votos en contra, matiza el voto, por favor. Os acordos que aquí se queren levar a cabo non se poden levar deste xeito de forma inmediata e nós sí que temos o compromiso de que se van a ceder os locais para usos compartidos, pero no momento en que teñamos claro como van a ser os calendarios. Antes non podemos. Entón, o voto en contra porque o que vostedes piden aquí, se votamos a favor, teríamos que estar cumplindo xa, e xa non é posible. Moitas gracias, quedou claro.